¡Kenichi! ¡Espera! Oh, cero outra vez. E que esperabas? Se queres aprobar xa podes empezar a estudiar. Ti moito falas, pero ahora da verdade nada. En cambio, mira. Como te chamas? Onde se metería? Vaya, que pasa? Como? Unha festa na casa de Kenichi? Pero por que fai a festa? Non é o aniversario de Kenichi nin o de Hattori. Xa sei, é unha festa de benvida para Shishimaru. Moitas gracias por convidarnos á festa. Un punto pro equipo de Kemumaki. Que che pasou, Kenichi? Ese non era un lanzamento moi difícil. Cantas veces máis vas fuxir da casa? Non sexas tan bruto con el. Teno ben merecido, fai o mesmo todos os días. Paso todo o día atrás del pola vila. Os carneiros non teñen frío. Ti non sabes nada diso. Era o que me faltaba por oír que... Oh. Que che pasa? Tes pencas na cara e o nariz chato. Ti tes que ser Candy. Chamaste Candy, non é certo? Esta vez non fuxiu. Fun eu quen lle abrín a porta para que marchara. Veña, agora és libre. O meu irmán máis vello mercoulle o dono do rabaño e deixouno libre. Di que é mellor para él. Pois é Terry, por suposto. Terry! Terry, son Mark, estou con cara pencada. Para min, Terry é irmán meu. De cando en vez, todos os homes necesitamos estar sós. Este queixo fixino eu só. Ten boa pinta. Que ten boa pinta. Pero que dis? É extraordinario, é o mellor queixo do país. As persoas normais erguense a esta hora. Déixate de leries. Coidado co que dis, pasmona. Vas chegar tarde a clase outra vez. Ata logo. Sinto, Mika. Foi culpa miña. Eu rompín esa preciosa boneca que fixeches. Non! Non podo escribir. Lamento, foi culpa miña. Recompensareite de algunha forma, xúrocho. Ben, con iso chegará. Por que me quita los xogos? ¡Devolvemo agora mesmo! Perdón, hai un sinal que nos obriga a parar. Por favor, agarden un chisco. Dixéchelo ti mesma. Non podo parar e arrincar cando me pete. Preparade sangue do grupo cero. Doutora, non temos sangue dabondo. Pois pide inmediatamente. Non podemos agardar máis, tes que doar sangue.